Bueno, para rematar, unha alumna moi, pero que moi querida por todo o alumnado, vai nos dedicar un discurso en nome de todos. Sí. Así é, cando rematemos, iremos ao exterior para sacar algunha que outra foto, bueno, parvadas varias. Así que, cun forte aplauso, damos a benvida á alumna máis guapa e agrimosa do Instituto, Paula Rama. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, hai que dar as grazas a todas aquelas persoas que fixeron posible estar hoxe aquí, dende o equipo directivo ata profesorado, así como nais e pais. E como non, sen esquecernos de nós, que hoxe somos os protagonistas. Durante estes 6 anos cambiamos moito. Crecemos, rimos, choramos e aprendimos. E non falo de estudos, senón de aprender a ser persoas. Neste tempo formamos a nosa personalidade. Comezamos a saber como queremos ser e que queremos defender. E iso, ao final, tamén se viu influído por toda a xente que está aquí hoxe. Porque un enfado cun compañeiro ou unha discusión con profesor tamén nos fixo aprender, pero dende logo co que nos temos que quedar é cos momentos bons. Momentos de coñecer a xente nova que foi chegando, momentos como os festivais de carnaval, as excursións a Andorra, Francia ou a playa. E xa máis en detalle, recordos de historietas de amor unhas escaleiras, dos ballestrinques de Rico Pernas ou dos pulpos metidos nun garaxe de Lupe. Agora imos comezar unha nova etapa deixando atrás amigos e compañeiros que nunca esqueceremos e que nos alegraremos de volver a ver o día de mañá cando nos atopemos pola rúa. Pero ese é o bonito, pechar un ciclo da nosa vida sabendo que levamos o recordo de toda esta xente. Quédanos moitas experiencias por vivir e moitas persoas por coñecer. Non sabemos onde estaremos de hoxe nun ano, nin o que nos depara o futuro. Pero agora toca celebrar todo este tempo que levamos xuntos. Así que hoxe esquezamos por un momento que isto remata e disfrutemos de probablemente un dos últimos momentos como promoción. Moitas grazas.